Cun sinxelo e fermoso acto, a Irmandade Xurídica Galega quixo recoñecer o labor das magistradas Ana López Suevos e Isabel Suárez, que durante o exercicio do seu labor profesional en Ribeira foron autoras das primeiras sentenzas ditadas en galego. Recordar en todos os sitios a estes xuíces que tiveron a elegancia intelectual de exercer a súa actividade na lingua que maioritariamente fala o país e de xustiza e logo verase aí na placa. Tomaron a palabra os abogados Manola Sobrido e Luís Fajardo, que defenderon a necesidade de promover o uso da lingua na Administración de Xustiza, posto que segue sendo aínda residual. Non hai moito tempo, unha clienta miña quiso outorgar un poder en galego. Cando quiso facelo, a funcionaria díxolle que non podía, que non tiña formularios para facelo en galego. E, ademais, díxolle que eso que ela pedía non era normal. A señora enfadouse, díxolle si era unha anormalidade pedir e facer un poder en galego. E realmente aínda é unha normalidade facer estas cousas en galego. É necesario que desde o Poder Xudicial se mostre desde as máximas autoridades o uso das linguas como o galego. É necesario. Pero eu quero reivindicar un vector novo, un cristal novo, de un color distinto, que é poñer en valor que ese galego que fan as magistradas na súas sentencias é o galego de todos e cada un dos lugares, centos, das parroquias, dúcias, dos concellos 3 deste Partido Xudicial de Ribeira. Nos mesmos termos pronunciouse o secretario xeral de Política Lingüística, quen destacou a importancia histórica dunha sentenza como a do Prestige, ditada en galego e con gran repercusión internacional. Dicirvos que hoxe en día a lingua galega ten un nivel de precisión que permite redactar con nela calquera documento do ámbito xurídico. Eu sempre poño un exemplo, que a mellor moitos daqui coñecedes, que é que probablemente a sentenza que máis repercusión pública, mediática e incluso internacional se editou en Galicia nos últimos anos, que é a sentenza do caso Prestige. O remate do acto procedeuse á descoberta dunha placa conmemorativa en homenaxe ás dúas xuízas pola súa contribución a normalizar o galego na xustiza.